Bueno, moitas gracias pola vosa presencia. Imos comenzar o acto de hoxe, a presentación da revista UME número 9. Gracias ao público, gracias á asistencia dos autores que nos acompañan na mesa, gracias tamén pola asistencia dos premiados do primeiro Premio de Investigación UME As Pontes, gracias tamén ás institucións que están aquí representadas polo alcalde e presidente da Diputación da Coruña, e gracias tamén aos membros de UME. Presentamos hoxe a revista UME, que para nós é un éxito. É o número 9 e se realizan moitas revistas ao longo da xeografía galega, nacen, pero moitas van desaparecendo ao longo dos anos, non dan mantido a periodicidade, e por ese motivo nós creemos que chegar ao número 9 en unha vila como é As Pontes constituye un éxito enorme. Ese éxito e sacar esta revista á luz é produto de varios factores e de a intervención de moitas persoas que o fan posible. Factores e persoas que se xuntan nun determinado momento para que a revista saia á luz. As persoas que interveñen na elaboración da revista son, en primeiro lugar, aos autores, aos que lle estamos inmensamente agradecidos porque nos acheguen os seus artigos e lle adiquen moitas horas de esforzo, de horas quitadas á súa vida familiar e de ocio, para investigar e escribir e enviarnos as súas investigacións e os seus artigos. Para eles, un agradecemento. Outra das persoas que participan na elaboración da revista son as que se adican a facer a revisión lingüística, entre elas Charo Cuba, que a persoa que ya enviamos o traballo e que fai unha lectura e relectura para facer as correccións ortográficas e de estilo e que o traballo quede ben presentado. Para ela tamén o noso agradecemento. Outra das persoas que colaboran na revista é a compañeira da asociación Marisol Souto, que é a miña irmá, que é a que deseña e maqueta a revista. Para ela tamén o noso agradecemento porque dedica moitas horas de esforzo maquetando, deseñando, buscando fotografías e arreglándoas para que o traballo quede ben ilustrado e sexa moi atractivo para a vista. E por último, outra das persoas, ou en este caso institucións, que fan posible que a revista saia á luz, e en este caso a Diputación da Coruña e o Concello das Pontes. Este ano, digamos, o número 9, foi publicada na Diputación da Coruña, na imprenta, gracias á colaboración e a autorización que fixo Valentín González Formoso, noso alcalde e presidente da Diputación, e que conseguiu que este ano a revista fora impresa na imprenta da Diputación e fora o primeiro ano en que aparecera en color, o cal vai a ser unha revista que vai a gustar a todos os lectores. Para el tamén e para a institución que preside e que representa o noso agradecemento. Pois nada máis, gracias pola vosa presencia e voulle dar paso aos autores para que en 3 ou 5 minutos nos falen do seu traballo e nos comenten algo do seu contido. En primeiro lugar, voulle dar paso á miña compañeira de asociación, Nieves Seijo, para que nos fale do seu artigo, que é un estudo sobre o Colegio Nacional A Madalena. Gracias, Manón. Vou antes do presidente da Diputación, será que falaron antes, non sei. En primeiro lugar, como dixo el, dar as gracias aos que estades aquí. E este artigo está escrito por dúas persoas que traballamos no centro. Eu traballei unha morea de anos e Fina traballou 1 ou 2 anos nel. Pero, polas peculiaridades que reúne unha concentración escolar, decidimos, como xa ten máis de 40 anos, decidimos facer un breve artigo en donde se resume un pouquiño todo como foi evolucionando ao longo dos anos, non? En primeiro lugar, facemos unha introdución de diferentes leis de educación ata chegar ao ano 1970, que é a Lei Xeral de Educación, que é a que implanta a ESB. Había un aumento de población, un aumento de demografía, e coa ESB
da Lei Xeral de Educación de Villarmir, había que impartir especialidades, matemáticas, ciencias sociais, literatura, inglés, bueno, entón iso facíase imposible, unha escola estaba nun lado, noutro, bueno, e había dos opcións, ou mandar os nenos ás escolas fogar ou as concentracións escolares. Houve movimentos daquela, pois, a favor e en contra, como hai sempre, das decisións, e nós aí non nos metemos, sino que ao final hai un estudio de dous pedagogos, pero bueno, vou empezar por decir todo, como o artigo vale lo ler, porque se lee moi rápido, así, para eso, vou empezar polos agradecementos. Quero agradecer ás persoas que colaboraron aportando datos, porque senón non sería un artigo que tuvera unha certa veracidade. A Ana María Rodríguez Rivas, que nos contou como puxo en marcha o centro. Ela procedía do Colexio da Vila Bella, con 50 alumnos, e ela, co grupo de mestres e mestras que viñeron das escolas do entorno, puxeron en marcha organizativamente os tempos e todo dun centro de 700 alumnos, que tiña transporte e comedor. Tamén a Carmen López e a Manuela Primo, que as entrevistamos, porque pasaron moito tempo Carmen sendo cociñeira, gracias Carmen, e Lita sendo a encargada de comedor. Entonces, era a profesora, Lita era profesora, pero además tiña que ser encargada de comedor, facíase cargo de elaborar os menús coas guías dun pediatra ou coas guías que mandaba a Consellería de Educación. E tamén contan anécdotas de todo o que había que facer ali, porque se vos imaginades que para 500 comensais sigue sendo o restaurante máis grande das Pontes e cos comensais máis exquisitos. Despois entrevistamos a María Elsa Arnoso e Marite, porque atopamos unha foto antiga e non recoñecíamos as persoas, entonces decidimos buscar a persoas que fosen das primeiras que estiveron no centro. Entonces brindáronse e Marisa e Marite axudáronnos a recoñecer a todas as persoas que aparecen aí nunha foto que hai en blanco e negro. Tamén nos contaron máis anécdotas, como cobraban as primeiras nóminas, falaron das permanencias, esas palabras que xa non existen agora, e que daquela sí que había, non? E como eran aquelas escolas de antes. Non puxemos todo polo miúdo, pero sí aproveitamos para reseñar isto. Tamén tivemos algún dato aportado por Fino Otero e José Antonio Calvo, que foi director moitos anos na Madalena, falounos da evolución do centro ao longo dos anos, porque aquí houve un momento onde aumentou moito a población, creáronse dous colexios, o Montecaxado e a Fraga. Como o noso centro non tiña somente alumnos de transporte, sino que tiña alumnos da vila, pois os alumnos da vila foron ou ben para o Montecaxado ou ben para a Fraga, e algúns, os do Poblado da Madalena, os máis cercanos, os das Campeiras, quedaron no noso centro, non? Despois pedimos ya á actual directora, Elena Coira Cruz, que nos aportase datos do centro na actualidade, porque gustábanos ver a comparación ou a comparativa entre como era nos primeiros anos e como era agora. Xa somente, dicir, que nos primeiros anos, nun só autobús que baixaba do Freixo, de Somé, de Caxete, de por aí, traía 77 nenos, un autobús de Gabeiras. Se sumamos as 9 ou 10 líneas de transporte que hai agora, non chegan a 77 nenos. Iso pode nos facer pensar en algo. E tamén no das especialidades. Daquela había especialidades somente na segunda etapa, sexto, sétimo e octavo tiñan especialidades, pero agora un neno de 3 anos que entra nun centro xa ten inglés, ten psicomotricidade, ten un montón de... É dicir, a educación cambiou, aínda que sempre lle pedimos máis, pero cambiou, non? Despois decidimos entrevistar aos primeiros alumnos que pasaron polo centro, e así aos que tiñamos máis cerca. A verdade é que somos para iso un pouco cómodas, pero como además nos resultaron moi amenos, pareceunos ben. Vamos a ver. Entrevistamos a Javier Cabarcos, que é o director do IES Moncho Valcarce. El foi alumno de Ana María, a primeira directora do centro, alumno na Vila Bella, e acordábase de todo o que facía Ana María, rutinas de pola mañá, todas as que facía, as de cálculo, isto e o outro, e acordábase dos compañeiros, e acordábase que se repartía os sobres do domo na parroquia da Ponte da Pedra, ou na zona da Ponte da Pedra, e levaba 35 sobres a 35 casas. Bueno,
Fala tamén dos nomes dos compañeros, a verdade é que a memoria deste home é privilexiada, e dos shows que facían e todo eso. Despois entrevistamos a Marisol Jarer Vilasuso, que ela procedía dunha escola do Caxete, onde era maestra Marité, e se tiña que levar bocadillo cando iba á escola do Caxete, porque non lle daba tempo de ir á casa a comer de mediodía. Entón, quere dicir que xa ela daba unha boa andaina para ir á escola e non podía volver hasta que pola tarde acababa, non? E entrevistamos a Beatriz López Lamigueiro, que é empresaria, que ten unha empresa que se chama Maños, bueno, unha tenda, unha cousa así, e que veu da escola de Ribadeume, cando Ribadeume ainda pertencía ao Concello da Capela. Pero esta concentración non somente se acollía aos nenos daqui, senón os de concellos limítrofes, por exemplo, ainda veñen agora, ou senón hasta hai pouco, nenos das Neves de Ortigueira. Quere dicir que todos os que lles queda máis cerca este centro, pois debe de haber un acordo entre concellos ao millor, e veñen aquí. Beatriz mandounos os nenos ao centro e ela foi membro do AMPA e do Consello Escolar durante moitos anos. Por último, ao final do artigo, pedimoslle a 2 pedagogos, que son Elena Villar Janeiro e Xesús Raba de Paredes, a quen o queremos agradecer. Son persoas que deron cursos durante moito tempo de especialidades, tamén de galego, desto, de outro, pero pedimosles que fixeran unha reseña, un resume sociolóxico da incidencia das concentracións na nosa comunidade autónoma, é dicir, como veu a desdibuxar o mapa do rural a feito de facer as concentracións. E ao remate o que queremos facer é unha homenaxe ao noso alumnado. O alumnado que tivemos na Madalena, pero especialmente aos que vivían máis alonxados del, porque tras percorrer kilómetros polas pistas do Concello chegaban ao colexio cunha mistura de ganas de aprender e de morriña da súa casa. E cando voltaban xa cansos a ela, o primeiro non eran os deberes. Había que poñerse coa erva, co estrume ou coas vacas, porque aquela eran as prioridades. Especial mención tamén para todo o persoal do centro, docente e non docente, que atendía as necesidades dos nenos e nenas en calquera momento. Mirade, os nenos da Madalena están ali todo o tempo, desde pola mañá cedo hasta as 5 ou 6 da tarde se quedan algunha actividade ou 7 se quedan a 2 actividades. Non hai un traballador que teña un horario tan intensivo como un neno do Colexio Madalena. E despois ainda ten que ir en autobús para a casa moitas veces. Por último, queremos darvos as gracias por vir hoxe, por estar aquí, por este día de invernía, e desear que o artigo vos sexa de doada lectura, porque non quixemos facelo moi denso para que o poiderades ler e que vos servira que vos aportara algún dato máis sobre o colexio, non só o que está ali. Simplemente dicir que agora está con unhas obras moi importantes, porque eses colexios do plan de urxencia fixeronse coa mesma estructura aquí que en Extremadura, que en Andalucía, que en Cantabria. Entón, fríos como eles solos. Entón, agora estánlle poñendo unha capa de aillante, que non sei se cousa túa, si de quen é. Dilles que sí. Debe ser da Consellería de Educación, que se non apuntábase. E xa nada máis. Nada máis. Penso que yo agradecín a todos. Bueno, moitas gracias, Nieves. Damos de paso ahora a Xavier Brisset, que nos fale sobre o seu artigo do Parque Nacional das Fragas de Eume. Sí, boas noites. Agradecer a Souto e ao Consello de Redacción a invitación que me fixeron a volver a colaborar. Xa hai 5 anos fixeron un artigo tamén para a revista. O meu traballo vai sobre un pouco o percorrido legal do como enfrentarse a xestión dos montes, non? En España. Naceu a idea nunha conversa co director actual do Parque do Eume, e comentelle, mira, que o ano que ven, isto era o ano pasado, vai ser o centenario da lei de parques nacionais. Entón, podíase, quizáis, facer unhas charlas, unhas presentacións no vecindario, nas parroquias por aquí, para ir polo menos ir buscando achegamentos históricos na actividade de veciños e do poder da Xunta ou da xestión do parque, non? Non me chamou
e entonces, bueno, pues estaba o traballo moi adiantado e, bueno, pues por ese motivo, pues está aquí nesta revista, non? A xestión das fragas ten este precedente dos montes, dos parques nacionais, que tiña unha pequena lei que está reproducida no artigo e que logo, 2 anos despois, no 18, xa foi plasmado nos primeiros 2 parques nacionais do Estado español, non? O de Covadonga e un en Huesca. Coincidía a primeira gran campaña de repoblación forestal nos montes veciñais. Na segunda onda de novos parques foi nos anos 50, donde tamén se nombraron parques nacionais 2 ou 3 máis, e coincidiu coa campaña franquista da repoblación nos montes tamén, levando adiante os eucaliptos e os piñeiros, non? E a terceira onda de parques nacionais foi xa nos anos 70, 80, que coincide coa etapa máis negativa para a relación do medio ambiente en España, non? Incluída a central térmica das Pontes, con protagonismo curioso. Ben, polo tanto, parecía que podía sacarse un pouco que cada parque nacional correspondía a unha etapa, a unha especie de cortina de fume, cando en realidad o que se estaba facendo era non protexer a naturaleza masivamente, non? Entón, estaban eses parques nacionais como aparente sensibilidade do poder ao respecto. E deume por ir para atrás. Vamos a ver esta legislación, como foi evolucionando, e entón nos encontramos unhas reseñas rápidas no artigo, todo o contrario que a axilidade do artigo anterior, que é a base de memoria oral, fundamentalmente sobre legislación, e nos encontramos que hai un momento importantísimo nesta legislación da relación do poder cos montes, que é a mediados do século XIX, cando se crea a Escola de Arquitectos, de Enxeñeiros de Montes, a Escola de Enxeñeiros de Montes, e as primeiras xeracións van salindo, e esta xente destaca porque tiña facía unha defensa a ultranza da riqueza forestal e atendía a sensibilidade de que era socialmente necesario para as parroquias, as aldeas, estamos falando de toda España, entonces que era moi importante respetar o monte alto en toda España. E entonces, a partir dese momento, vamos vendo como os intereses económicos daquela estaba xa consolidándose o parlamentarismo. O parlamentarismo está moi nutrido da oligarquía e entonces dos terratenientes e dos grandes poderes económicos, e entonces vamos vendo como a legislación vai desmontando o criterio, digamos, podemos chamarlle democrático dos enxeñeiros de montes, e facendo cada vez máis permeable a venta e a explotación da riqueza forestal de España, non? É moi curioso porque digamos que esta escola hoxe en día pois non ten, servían ao poder, servían ao Estado, os seus patróns era o Parlamento, non? E teñían que cumplir a legislación. Pero como intentan defender a esta explotación racional e tendo en conta os intereses da población, non? Un pouco este o artigo vai evolucionando os anos e entonces achegamos ao século XX e empezas as campañas das festas de árbore. Festas de árbore tamén se cumpriu o centenario hai pouco, e obedecían ao interés de crear a posibilidade social de plantar especies de medre rápido nos montes comunais, non? Isto vai no perfeccionar o franquismo, chegando á expropiación forzosa, e todo isto un pouco uns precedentes que permiten valorar o conocimento general da población e a desconfianza
ante a xestión que neste caso concreto se está facendo do Parque Natural das Fragas, non? O enfrentamento, e que penso que informando dos precedentes pois pode axudar a tomar posicións máis útiles e que por un lado permitan a conservación da natureza e por outro lado permitan o beneficio dos propietarios, non? Dese territorio, non? E un pouquiño é o traballo que vos ofrezo, nada máis. Moitas gracias, Xavier. Ahora doulle paso a José Manuel Yáñez que nos fale do seu artigo Las construcciones de autor anónimo en mesas. Boas tardes. Bueno, en primeiro lugar tamén o meu agradecemento a Manolo Souto, a Asociación de Estudios Históricos e Sociais UME e a revista, por suposto, por esta amable invitación a escribir este artigo que ahora tratarei brevemente de explicar o porqué. A verdade é que o traballo que fan as revistas de estudios locais, os que creo que todos os que estamos na mesa xa estamos un pouco acostumados a publicar en este tipo de revistas, a min pareceme extraordinario polo mérito que ten organizativo, porque non é fácil atopar, bueno, quen se preste tamén a estudios deste tipo. Segundo, porque achegan a xente cuestións que probablemente noutras revistas de carácter máis científico, nacional ou internacional, xa sería difícil de tratar. Creo que, pois, como nas administracións as que están máis próximas aos cidadáns, en este caso as revistas locais, chegan con moita máis facilidade, máis intensidade incluso, non? E que cumplan ademais 9 anos como esta revista xa é un éxito que desde logo os organizadores hai que aplaudirles. Por outra parte, neste caso tamén acabo de ver a revista, non a tiña nas mans, non sabía nin o formato, nin que é a primeira vez que se edita en cor, e gracias ao meu presidente, digo meu presidente porque eu traballo na Diputación, no Servizo de Arquitectura, e ben me coñece o pesado que son cos temas de patrimonio, así que en este caso, se ademais a Diputación colaborou en un sentido tan positivo como este, pois alégrome doblemente, así que gracias, presidente, tamén por lo que lle toca a Diputación, non? Creo que ademais é unha ocasión magnífica para pedirlle que siga apoiando a revista UME, que siga en este sentido. Despois se enfada comigo porque sempre lle meto pullas nas... Pero bueno, creo que sí que o merece ben a revista. Bueno, vamos a centrarnos un pouco no artigo. Como xurde este artigo que empezo xa pedindo disculpas porque o tiña en castelán e en galego, non sei por que está en castelán, pero o teño traducido ao galego, o sea que non sei, podía verlo, pero bueno, así, en fin, xa está. Xurde precisamente porque non fai moito tempo, algunhas persoas probablemente estaban aquí, fai uns poucos meses, tuvo unha ocasión de presentar un libro de investigación sobre o mosteiro de Cabeiro e as fragas do Eume, precisamente neste mismo local, ben querido para min porque precisamente o doutor do peso Cesario era tío da miña muller, irmán do meu sogro, o sea que é un doble motivo de satisfacción para min ver por segunda vez a esta casa do peso, non? Como digo, xurde porque no proceso de investigación do mosteiro, que foi un proceso moi longo de anos, porque xa fai máis de 30 anos que estou adicado á conservación do mosteiro de Cabeiro, chamábame a atención a peculiaridade do mosteiro en relación con outros mosteiros convencionais, como poden ser os cistercienses, Moncero mismo, Sobrado, etc., ou outros mosteiros foran ou non da orde beneditina. Precisamente nesa búsqueda da singularidade da edificación de Cabeiro, empecé a investigar o porqué
non só da tipoloxía edificatoria dos materiais empregados no mosteiro, a propia ubicación do mosteiro, senón tamén, bueno, pois de outros factores de tipolóxicos, construtivos, etc. E con eso levoume a estudiar as edificacións do entorno do Eume para buscar, bueno, semellanzas coa propia forma de ser do mosteiro. En esa búsqueda atopeime con singularidades tan magníficas como ten a comarca de Eume, que me parecía que era obxecto incluso na propia tesis de contemplar este tipo de edificacións e tratar de lanzar algunhas chamadas. Unha delas é a publicación nesta revista para a súa preservación, para a súa conservación e o seu mantemento, para que non desaparezan. Ben, cales son este tipo, que tipo de edificacións estamos a falar, non? Bueno, pois, basicamente, a principal, como non podía ser outra, é a casa vivenda entendida como un complexo plural de edificacións que os que son teñen máis idade recordarán perfectamente, porque probablemente moito de vostedes naceron nalgúna destas casas vivendas e que tiñan unha serie de edificacións alleas ao propio edificio principal da vivenda e mesmo na propia vivenda que acubillaban unha serie de oficios ou de funcións complementarias ao que era o vivir, a residencia, dormir e xantar na propia vivenda. Ben, esta casa vivenda, que é a construción básica, por dicirlo así, tiña tamén outras construcións que algúns outros autores, compañeiros, en fin, arquitectos, enxeñeiros e tal, chaman de moitos xeitos, non? Pois construcións adxectivas, en fin, construcións auxiliares, construcións alleas, etc. Estas son precisamente pois construcións dedicadas ao almacenamento, por exemplo, non? Albollos, cabanos, hórreos, bodegas, adegas, palleiras. Precisamente agrádame moito que se escollera na presentación do artigo esta palleira de Afragachá, un lugar para mí fermosísimo porque reúne un conxunto de edificacións incluso con capela que son moi singulares e que lamentablemente moitas delas pronto desaparecerán. Outro tipo de edificacións tamén son aquelas que un compañeiro meu, un gran estudioso da etnografía galega, Manolo Camaño, titula como de cría e habitación de animais. Estos son as albarizas, as cortes, os poleiros, os pombais, as porqueiras, etc. Todo o que son as construcións adicadas aos animais, a coller os animais. Tamén outras edificacións como as edificacións de transformación de grao en fariña, de fariña en pan, como poderían ser os muiños, as eiras, os fornos, os lagares, etc. Incluso recintos de feira, de comercialización e demais. Outras edificacións tamén son os equipamentos para as funcións máis elementais da vida propia da casa, como son os lavadoiros, as fontes, os pozos, ou ben tamén aquelas que están implantadas no territorio, como poden ser as pontes e pontellas, os muros, os pechamentos, os cerramentos de fincas, os bancais, socalcos, aterrazados e todo isto. Ben, en que estado se encontran estas edificacións, estas construcións que lle chamo de carácter anónimo, aínda que ao mellor mal chamado porque sería que non tiñan autor, e autor tiñan, pasa que se descoñecía o nome moitas veces, non? Era xente do lugar, xente do propio entorno que edificaban dunha forma espontánea, sin planos, nin cousas que hoxe xa se exixen por outras razóns, de seguridade, habitabilidade e demais, pero que respondían a un sentido común máis elemental moitas veces que as propias edificacións de hoxe. Eu digo con certo coñecemento de causa. Ben, o Estado é moi plural, desde
construcións que se conservan afortunadamente en moi bo estado, a outras que, bueno, pois que xa probablemente xa o outro día o comentábamos precisamente nunha charla fai uns domingos na Capela, que asistiu tamén o presidente, pois eso, do estado de deterioro que se atopan moitas edificacións do século XVIII pertas de aquí, o Machuco de Cabalar, ou a ferreiría que está na divisoria dos concellos de Pontedeume e Monfera ao pé do Eume. En fin, sería indescriptible a cantidad de edificacións deste tipo que se atopan en un estado deficiente. Xa para rematar, porque non se trata de dar unha charla de construcións de autor anónimo, pois que podemos facer para a súa conservación? Ben, o outro día, esta semana mesmo no periódico, leía unha noticia amable en este sentido, que era que no Concello de Cabanas estabanse, bueno, creo que no catastro, non recordo ben a noticia, pero unha serie de exencións a certas construcións deste tipo, as axudas que se poden atopar a través da Consellería correspondente no ámbito do Parque Natural das Fragas para este tipo de construcións, exencións tributarias, temas de IBI, etc. Bueno, os poderes públicos saben moito máis que a min de como poder axudar na conservación deste tipo de construcións, pero desde aquí, sí, xa para rematar, quería enviar este mensaxe de que é importantísimo que os rapaces que hoxe nacen non pensen que os filetes de tenreira crecen das árbores ou que o xugo de naranxa aparece en un tetrabric, senón que hai que facer unha serie de labores de transformación como facían os nosos antergos, e que sepan, polo menos, de onde veñen, bueno, cal é a súa orixe, como pobo, como persoas que viven nun entorno rural ou semi-rural, urbano, pero que teñen efectivamente que coñecer como era a súa civilización dos seus pais, dos seus avós e de onde veñen eles tamén. Pois nada máis, moitas gracias pola súa atención e espero que lles interese o artigo. Gracias. Gracias. Doulle o paso ahora a Carlos Breixo, que nos fale do seu artigo A Vira das Pontes e algunhas parroquias da súa xurisdicción nunha visita do ano 1760. Bueno, boas tardes. Para non repetirme, coincido co que levan dito os meus compañeiros relativo á directiva e aos socios da revista UME, porque levo vindo aquí pois con os 9 anos, e incluso antes da fundación, e en todos os casos pois vin como medraba esta asociación e como os seus froitos que se plasman aquí cada día ou cada ano, pois tamén van medrando. Desde ese primeiro número que tiña poucas folliñas, pois hoxe temos un traballo moi ben presentado. Bueno, é a primeira vez que o teño na man, estaba folleando ahora mismo, pois que non o puiden ver evidentemente antes, e bueno, felicitar os da asociación e os que traballades para que isto siga vivo, non? Nas vilas pequenas é un motivo de orgullo ter unha publicación que quede escrito. Hoxe, ademais, que estamos apostando por outros formatos, o papel sigue vivo, sigue sendo un auténtico placer palpalo, lelo, incluso cheiralo, que nos recorda os libros cando íamos á escola, e se tiñamos a sorte de que nos mercaran novos, o primeiro que facíamos era ese olor que teñen as páxinas a imprenta. Un CD non olea nada, unha USB tampouco, e encima son cativas, metémolas no peto e perdémolas. Un libro é raro que o perdamos, ao mellor prestámolo e non o devolven, pero iso é outro conto. Dito isto, o artigo xa o leerán. De que falo desta vez? Porque levo falado xa de bastantes cousas das Pontes, non? E neste caso concreto falo dunha visita que para min é casi como unha estampa, que ao non ter fotógrafos no século XVII, pois o mellor que nos podía quedar era unha descripción feita pois polos cregos das parroquias ou polo secretario do bispo, naquel caso don Luís Tello, que ademais alégrome de ver aquí a súa lápida, que eso foi un traballo que fixestes vos, e que nese caso concreto pois recorre pouco tempo, como explico aquí, de ser nomeado bispo e vir para Mondoñedo,
despois ten un desgraciado accidente, cae por unhas escaleras e morre, pero el recorreu a pé, en cabalo, en carro, pois todo o bispado de Mondoñedo, non? Entón, nos libros de visitas apuntábase e deixábase anotado todo o que concernía aos bens da Igrexa máis a súa administración. Lembro tamén que no título falo de algunhas parroquias da súa xurisdicción. Quixera aclarar, aunque creo que aquí dentro non sei se o consigo de todo, pero intenteino, era que unha cousa son xurisdiccións civís e outras son xurisdiccións eclesiásticas. Normalmente, nos territorios antigos, caso, por exemplo, de Lavacengos e Arroz, poden coincidir as xurisdiccións eclesiásticas. Por exemplo, no caso que nos ocupa hoxe, o que de Lavacengos nos queda o nome, Santa María de Lavacengos. No caso de Arroz, nin eso, é Ortigueira. Entón, esos son territorios antigos que se conservan desde, que aparecen citados xa ao mellor no século VI, no século XII, hai un intercambio entre a diócesis de Iria e máis o obispo de Mondoñedo, Munio Alfonso e Diego Xelmírez, en donde ceden parte de algúns dos territorios que pertencían á diócesis de Iria, como era Lavacengos e Arroz, e pasan ao bispado de Mondoñedo. O que con isto quero dicir que non son fixas as xurisdiccións, non o foron nunca, e que ao longo dos séculos foronse cambiando. É dicir, Iria chegaba aproximadamente a que hoxe o río Sor, e Mondoñedo, que foi medrando, un bispado que logo despois medrou, chegará hasta o que hoxe é o río Xubia. Iso tamén explica que podemos atopar en algúns casos algunha cousa curiosa, como que pertence a un bispado, está moi distante del, e iso foi motivado en algúns casos a doazóns que fixeron nobles, xente poderosa, e que quedou aí. Non parecenos algo anacrónico, non. Eso ocurría así por expresa vontade e eran centros de poder interesantes. No caso das Pontes, como digo, falo de algunhas parroquias. E por que? A visita é do ano 1670, donde eu sitúo esa visita. Que ocorre? Que naquel momento o que era as Pontes pois estaba incluída dentro do arciprestado de Ortigueira. Na contribución que fan no ano 1488, todos os arciprestados, conventos e mosteiros para a Guerra de Granada, publica don Enrique Calpardo un traballo interesantísimo, e precisamente cando fala do arciprestado de Cedeira inclúe a Santa María das Pontes, San Xoán do Freixo, Santa María de Vilavella, Santa María de Espiñaredo, Santa María de Recemel. Isto está incluído no arciprestado das Pontes, de Cedeira, que é onde pertencía desde o punto de vista eclesiástico as Pontes, todas estas parroquias. Ademais, algunha das parroquias que lles poido citar estaban incluídas, por exemplo, no arciprestado de Entrambas Aguas. Nese caso concreto, pois podía ser a iglesia de Parral, podía ser tamén a iglesia de Santa María do Burgo, Santa Mariña de Cabreiros, é dicir, unhas parroquias que estaban incluídas naquel momento histórico pois noutro arciprestado. Que ocorre? Si damos un salto no tempo, veremos que, por exemplo, na ordenación que se fai do bispado de Mondoñedo do ano 1965, pois hai grandes cambios, non? E no século XIX tamén, con creacións de novas parroquias. Entón, no século XX, concretamente no ano 1975, o que é o arciprestado das Pontes constaba de a Parral, Vilavella, Puente, Santa María, Puente, San Mamés, Freixo, Deveso, Santa María, Espiñaredo e Recemel. Por lo tanto, si falo de algunhas parroquias, é coa intención de que para o ano que ven, si poido, e hai sitio en UME, remate este artigo explicando que algunhas outras parroquias que nun momento concreto da historia pertenceron ás Pontes ou non pertenceron, e despois o fixeron, tratar de aclarar todo ese tema. Algunhas, por certo, que tuveron relación con Cabeiro, que están inclusas dentro do que é o territorio das Pontes actualmente, e outras con outros lugares. Tratarei de completalo para o ano que ven, e quedelles eso un pouquiño, non? Que os arciprestados cambian, as parroquias tamén, e que en moitos casos cambiaron e cambian precisamente por un problema demográfico. É dicir, se fai varios séculos, na alta idade media, na baixa idade media, era necesario un número de veciños, 30, para manter a un crego, é dicir, para que traballaran, 30 veciños, 30 familias, era porque o facían, o traballo era manual, é dicir, había que repoboar ou poboar un territorio. Nas Pontes deuse moito en Ortigueira tamén, e iso motívame moito pola toponimia e microtoponimia, en toda a documentación que atopo, porque nos ven dicindo como non hai nada fixo, é dicir, a territorialidade que estamos agora políticamente, tantas discusións e tal, nun momento histórico foi así, noutro foi de outra maneira. Todo depende como o queiramos ver, evidentemente, ou dunha interpretación que queiramos facer unha lectura porque nos interesa ou polo que sexa. Eu, neste caso concreto, procuro, aunque sei que é difícil, ser o máis obxectivo posible. No caso das Pontes, móveme
algunha paixón, porque, bueno, algún antepasado meu, como xa teño repetido aquí, foron de Vilavella, foron do Freixo, e bueno, pois as familias esas viviron aquí durante séculos, por parte do meu pai, e logo despois foron partigueira, non? Na visita que podemos destacar, o que lles interesaba, desde o punto de vista eclesiástico, ver o estado das igrexas, dos elementos de culto. Incluso non se fala da arquitectura das igrexas, pero se había algunha igrexa que tiña vigas en mal estado, ou caída, ou calquer capela ou tal, poñíase. Esos son datos interesantísimos, por suposto, non? Pódense atopar aí, ou solamente en protocolos notariais. É moi difícil atopalos noutro tipo de documentación. Se, por exemplo, falo tamén dos beneficios eclesiásticos, hai que entender o que é un beneficio, non? E situalo no tempo. E ver que ao longo dos séculos foi unha forma de explotación, en moitos casos agropecuaria, do territorio. Repoboación, en lugares onde estaban ermos, traíanse xente, e en moitos casos fixéronos as ordes religiosas, tanto as de Cluny como a do Cister, e logo tamén o rei, é dicir, a coroa. Cando a coroa se dá conta de que algunhas órdenes religiosas estaban ocupando territorios, estaban medrando nesos territorios, a propia coroa o que fai é dicir, quieto. E entón había e houbo pleitos dos que algúns nos conservamos, sumamente interesantes, porque vemos que esas órdenes religiosas estaban implantando a súa cultura religiosa, evidentemente, que se estaba espallando por toda Europa en velocidade tremenda, estaban traendo determinadas cepas, estaban traendo determinados tipos de árbores que ao mellor aquí non había, e traían xentes e familias que tampouco eran de aquí. Polo tanto, parecenos que somos callaicos, que levamos aquí 2000 anos, que levamos non sei canto. Bueno, pois estudiando todo detidamente, con paciencia e tranquilidade, podemos observar que ao mellor algúns dos aquí presentes podemos descender dunhos francos que viñeron aquí no século XII ou XIII, o apelido franco ainda se conserva, por supostísimo, chegaron con Meira para o Coto das Grañas e Mañón, é dicir, que foi repoboado no ano 1256 e fundado en tempos de Rodrigo Gómez, de Trastámara, ano 1256, e eso foron fenómenos que ao longo de varios séculos se foron espallando. No caso das Pontes tamén, no século XVI, hai unha serie de familias tipo con nomes moi concretos, e vemos que no século XVII vai medrando a Vila das Pontes, pertencía ao señoría de Lemos, e, desde o punto de vista eclesiástico, hai modificacións. Hai familias, por exemplo, no Freixo, chegou a haber 5 ermidas, 5 capelas. Eso por qué? Porque as familias que tiñan posibles, o que querían era ter un descendente deles que entrara na igrexa, dotalo con un crecido número de bens suficientes como para que pudera manterse esa ermida e tela aberta ao culto. E por que razóns? Por moitas. É dicir, era un motivo de ingresos, aparte do relativo á práctica religiosa. É dicir, hai que poñerse tamén nese contexto da cristiandade dos séculos XII, XIII, XIV, pero, despois do Concilio de Trento, non vexamos tamén os cambios e as modificacións que se introducen nos territorios. Por qué? Pois porque había que facelo diante da Reforma Protestante. Época de milagres, época onde se aumentan os retablos, o colorido, se ve movimento. Todo eso era para impresionar, para, en algúns casos, enseñar, adoctrinar a xente que, ao mellor, pois era analfabeta, é dicir, analfabeta desde o punto de vista da escritura. Sin embargo, ao mellor eran moi ricos noutros tipos de coñecementos. Bueno, pois os beneficios eclesiásticos que había nas Pontes, aquí os deixo escritos neste primeiro apartado, e os beneficios habíos con cura e sen cura. É dicir, con cura sería con atención ao dereito de almas, e sen cura sin ese tipo de atención. Eso supoñía que o crego podía ter 2 ou 3 beneficios aquí e non tiña por que residir nas Pontes, non? Entón explico un pouquiño todo iso, mas logo despois os ingresos de onde lles viñan, é dicir, as formas de vida, e algún nome que non todos tratei de, como aparecen unhas fazalexas, etc. Hai veces que temos dificultade para transcribir, non é cuestión xa de paleografía, sino que donde atopas un diccionario ou algo que che diga o que é unha fazalexa ou tal, pois unha toalla da cara, da faz, non? Hai algunhas palabras que aparecen aí que tratei de explicalas, porque hoxe están en desuso, nin siquiera aparecen no Corominas, vale? E iso tamén ocurría nas Pontes. Pero é que resulta que ese tipo de cultura e tal era típico de todo o bispado de Mondoñedo, de toda a Galicia, do vello reino de Galicia e de Castela e tal, porque estábamos moi influenciados. Outra cuestión, por aquí, como saben, pasaba o camiño francés. Camiño francés que hai que un ano máis sigo dicindo que o temos que reclamar e defender, porque o camiño francés eran camiños en plural e eran camiños, rutas de peregrinación. Xa se escribeu nas Pontes sobre ese tema. Aí, ao pasar pola visita, parte desa visita o bispo faina polo camiño francés, curiosamente. É dicir, que recorría, que vieiros, que rueiros,
Por onde iba? Pois por os rueiros que levaban séculos labrados na pel da terra, feitos a pé ou polas bestas ou polos de rodadura, que era o caso do Camiño Real, non? Entón o Camiño francés pasaba polas Pontes porque a Pontes era unha vila de refuxio amurallada, con torre, con unha rede hospitalaria que era o Hospital de San Xoán e demais. No 1670 algunhas cousas xa cambiaron e vense precisamente nesta visita, non? As únicas visitas que se conservan son esta e máis outra que fai o bispo Mesía de Tobar a principios do século XVI, da cal só se conserva un tomo, e entón non se conservan de todas as parroquias. E o que fixen foi un vaciado da parte que me interesou do bispado de Mondoñedo e concretamente desto das Pontes. Bueno, a min pareceme interesante, pero evidentemente eso como último teñeno vostedes xa verán aí, é dicir, hai mistura de religiosidade, incluso cultos precristiáns que perviven e que son criticados polos bispos e polos seus secretarios nesas visitas, incluso ás veces pois en algún territorio se conserva algún tipo de culto que é para botar as más á cabeza, pero eso evidentemente ibase deixando un pouco, pois bueno, digamos, para que nos entendamos todos facendo un pouco a vista gorda, non? E logo despois o tema dos ingresos, de que vivía a sociedade, pois vémolo un pouquiño neste traballo, porque o que se producía nas Pontes, tanto de froitas como de cultivos e demais, era en función do seu clima e en función tamén da súa cultura. E desas rendas era do que se mantiña todo isto. No século XIX, que a desamortización, ao romperse ese sistema, os grandes cenobios quedan sin o viveiro que tiñan de subsistencia, e é o que pasou con Cabeira e co resto. En pouco tempo quedaron arruinados, lamentablemente, sobre todo desde o punto de vista arquitectónico, e patrimonial, e as súas propiedades foron vendidas. No caso das Pontes, Cabeiro afecta a parte do territorio, Bermún, etc., que son aldeas, son fundacións, antiguas fundacións pertencentes a Cabeiro, donde houbo, incluso, en moitos casos, ermidas, e donde esa ermida, ao mellor, había solamente 20 ou 30 veciños ao redor dela. Moitas desas ermidas desapareceron. Algúnas conservan os nomes e outras nin eso. En algúns casos, solamente a arqueoloxía nos pode dar algúns resultados, e en algúns casos, digo tamén, os resultados van ao mellor acompañados de algún resto romano, de algunha ara ou tal, porque precisamente esas ermidas se puxeron en lugares donde antes houve un culto anterior. Caso, por exemplo, outro día descubrín o castro de Xove aquí en Roupar, na documentación medieval, é dicir, antigos deuses precristiáns que trouxo o mundo romano e a súa vez o mundo romano trouxo do mundo grego. Eso durante séculos perviveu aquí. Recordemos Correcciones Rusticorum de San Martiño de Dumio no século VI, o que nos conta o que nos di das costumes, non? E Mercurio, carretar as pedras, eso eran cultos precristiáns, e son os cultos que se traen a Teixido, que as pedras que levamos po Melladoiro, e cultos que nos quedan por aí. Bueno, non quero cansalos, se alguén quere saber algo de todo isto, xa saben onde andamos, e preguntarnos non é tan difícil. Gracias. Gracias, Carlos. Doulle paso ahora ao Ovidio García, que nos fala do seu artigo A música en Somede. Bueno, pois, moitas gracias tamén por invitarme. Teño aquí unha nota, pouca cousa é. El legado tradicional popular tenme entretido de forma significativa. Ao escoitar as historias dos maiores, aprecio un gran valor nesa tradición oral que, por desgracia, vai se perdendo. É preciso ser xusto e a información contida neste traballo, igual que aos anteriores, foi gracias a familiares e veciños dos protagonistas. Hoxe dou as gracias a Charo Cuba, a Salustiano Rodríguez, tamén a Antonio Ribeira, pola bonita historia de súa avoa. Gracias a Adolfo Manuel Castro, Sevilla do Vidueral. Perdón por esa familiaridade, pero a él gusta que o chamen así. A súa dona e el acolleronme para ambientarme no sitio de Manuel Cuba de forma hospitalaria que coñece. Así mesmo Sevilla acompañoume por camiños que xa percorreran os Cuba, na Fragachá de abaixo, a Costa da Cacheira, o Entornadoiro, donde viviron os tíos de Manuel Cuba, especialmente Rafael, que lle ensinou a tarronear. Cada vez me sorprendo máis ao ir vendo a influencia da banda de Ribadeume no seu tecido a través do tempo. Neste caso é a andaina dunha muller de Somede, Vicenta Sueiro Bouz, que
que parte da súa historia musical co acordeón, un dos seus fillos, Narciso Rivera Sueiro, aprendeu música en Ribadeume, tocou na banda e máis tarde nos Castigadores do Alto de Xestos. Con respecto a Arturo Godelón, outro dos nombrados aí nesta historia, coñecino fai máis de 35 anos, como veciño de Somede. A súa industria principal eran os coellos, logo foise de As Pontes. Un ano visitando a Feira do Libro, do 1 ao 10 de agosto, nos cantós de A Coruña, había unhas casetas expoñendo artesanía, e ali encontrei expoñendo instrumentos de percusión, tales como bombas, tamboriles, etc., según lle ven. A súa traxectoria está bastante definida nun artigo do País do ano 1989, que de novo, grazas a Charo Cuba, por encontrarlo en internet. Espero que lle gusten estas historias e se enriquezan vostedes con novos datos. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias e agora imos pasar a entregar os premios do primeiro premio de investigación UME As Pontes. Sabedes que este ano organizamos este premio co obxectivo de fornecernos de artigos para o ano que ven para a revista e convocamos este premio ao que se presentaron varios traballos e resultaron dous deles premiados. Vou a chamar ao primeiro vou chamar ao segundo premiado, que non está presente porque o autor é arxentino e vai nos recoller un parente de Xermade que se chama Laura Cabarcos. Entonces vou a chamar para que veña a recoller o premio. Laura Cabarcos, por favor. Bueno, moi boas tardes a todos. Vedes que o merecedor deste premio é Gustavo, pero polas distancias que nos separan el non pode estar hoxe aquí. Eu quería agradecerlle dende aquí que el confiase en min para recoller un recoñecemento tan importante, porque eu sei que el leva moito tempo traballando na investigación en concreto dos nosos familiares, pero que este traballo permite tamén recoller unha parte da nosa historia das Pontes, porque así o recolle dende o ano 1590, creo, ata o 1850, que foi o noso último familiar que habitou na vila e que logo fixo que moitos dos cabarcos estemos repartidos por diferentes partes do mundo, en Argentina, en Xermade, en Cabreiros. Por iso que a ele quero dar as gracias, porque acceder a este traballo permitiume descubrir cousas que eu descoñecía totalmente, non? E que eu sei que ele está agradecido de que lle concedan este premio e que, bueno, non pode estar hoxe aquí, pero que igual noutra ocasión pode achegar o seu punto de vista. Moitas gracias. Bueno, o título do traballo e o nome do premiado, que recolleu no seu nome, é Os Fernández Cabarcos nas Pontes de García Rodríguez, séculos XVI ao XIX, do que é autor Gustavo Daniel Fernández Randazzo. O primeiro premio, os autores son Nuria Prieto González e Pablo Rodríguez, e o título do traballo é O poboado industrial como paradigma urbanístico, As Pontes, análise comparativo con Compostilla e Belesar. Agradezo que subades e vos entregamos o premio.
Bueno, queríamos agradecer a la asociación UME el premio, sobre todo porque nosotros somos arquitectos, investigadores, y nos parece muy importante que se reconozca y que se investigue y se ponga en valor el patrimonio arquitectónico, sobre todo el patrimonio arquitectónico industrial, ¿no? Entonces, de alguna manera, la excusa de escribir este artículo nos ha servido para conocer un poco más una arquitectura que muchas veces pasa desapercibida, que nadie la tiene en cuenta y que nos parece que debería de investigarse más y de analizarse mucho más. Bueno, y sobre todo porque al final también nos toca, por tema familiar, a cada uno, pues ella en Compostilla, yo en Belesar, temas cercanos a donde se han criado nuestros padres, tenemos familia, y el que esos poblados tengan un valor que ahora mismo pues nosotros lo único que hacemos es mostrarlo y que la gente pueda disfrutar de esa arquitectura que es tan difícilmente reconocible por el propio uso que tiene, ¿no? Que es un uso que aún cuesta mucho el que, por ejemplo, la central o incluso el poblado aquí de Aspontes tenga como ese reconocimiento por parte de toda la sociedad como un patrimonio que tiene que perdurar en el tiempo y que no solamente es algo que se pueda pues utilizar, sino que es el reconocerlo y que al final somos lo que es un legado que tenemos, ¿no? Del siglo XX y que es una cosa que tenemos que haya más fundaciones, ¿no? Que promuevan este tipo de investigaciones para que se ponga en valor lo que tenemos en nuestro entorno, que es al final lo que somos. Bueno, decir que el acta, la reunión del jurado fue el 25 de noviembre del 2016 e o xurado valorou positivamente os traballos presentados pola calidade dos mesmos, o nivel científico e técnico, a amplitude, o coñecemento da materia, a originalidade, entre outros. Entón, felicitamos aos autores, tanto a Gustavo como a Nuria e a Pablo, e pedimos un aplauso para eles polo esforzo que fixeron para presentarse. E agora, para rematar o acto, voulle dar a palabra ao noso alcalde e presidente da Deputación que clausura o acto. Moitas gracias, Manolo. Bueno, gracias a todas e a todos por asistir a esta presentación de a 9ª edición da revista UME. Gracias a todos os colaboradores que participaron na elaboración da mesma. Agradecer á asociación a labor que está facendo polo estudo da nosa historia, un estudo riguroso, serio, aberto, ademais, a calquera que este interesado na historia da mesma, xa seña persoas da localidade como de calquer outro ámbito xeográfico. Tiven a pena de non poder asistir á charla que deu a semana pasada Carliño Romero, pola persoa e polo tema, porque a verdade que era un tema que me gusta, igual que tanto como a Manolo, como o patrimonio industrial. En calquer caso, a verdade que a revista UME é unha revista das que un espera, non? Que espera con ansiedade a todos os que nos gusta a historia en todas as súas facetas. Pasando unha visual, porque me pasa igual que ao resto, non tivemos oportunidade de vela antes, pero solo dunha visual que lle din, a verdade que é un lugar donde sumerxirse con entretenimento, porque ademais a verdade que é un documento, como decía antes, riguroso, de debate, que digamos que actualiza datos históricos, que coa información sobrevida que trae lóxicamente o devenir da historia. Hai un artigo do noso amigo e veciño César Candelas Colodrón que, por exemplo, apunta un dato que seguramente ningún sabe, salvo él, que é moi curioso, non? E ven a decir, nun documento que é unha crónica de Alfonso III, di que na era 785, ano 747, tras o pasamento de Alfonso, sucedeuno no reino seu fillo Fruela. Foi este un varón de ánimo moi rexo, acadou moitas victorias,
tivo un combate co exército cordobés no lugar de Pontubio, na provincia de Gallaecia, e ali aniquilou a 54.000 musulmanes. Colleu vivo ao xeral da cabalería chamado Umar e ali o decapitou. É unha crónica de Alfonso III, e di César, basándose en datos moito máis amplos que aquí figuran, que podemos afirmar que sexa o Pontubio da crónica o Pontoibo das Pontes, non con absoluta certeza, pero semella sen dúbida a mellor opción, polo menos un a ter moi en conta en calquer investigación ao respecto, inda que seguindo os principios de rigor, honestidade e objetividade, mentres non aparezan máis evidencias, debe ser tratada con toda prudencia. É dicir, que se isto é certo, Pontoibo, pois, ten moita historia. A verdad, é solo dunha visual que un lle dá, non? Pero revisando todos os artigos que aquí aparecen, hai outro moi curioso, é dicir, que Xavier, cando nos fala dos 100 anos que se cumpren da promulgación da Lei de Parques Nacionais, o artigo 3º é de moita actualidade, porque di que o ministro diseñará e aprobará de acordo cos seus propietarios os parques nacionales. É dicir, aínda hoxe, casi 100 anos despois, casi non, 100 anos despois, se seguimos as autoridades sin entender que a promulgación e a implantación dun parque natural debe ser de acordo cos seus propietarios, e aquí o sabemos ben, para que teña toda a súa amplia efectividade, non? Bueno, hai artigos como de José Manuel Yáñez, que é un apasionado da etnografía e, sobre todo, un apasionado da defensa do patrimonio. É certo que un traballador da Deputación, o primeiro día, cando visitamos as súas dependencias, o primeiro que enseñou foi unha maqueta do que é a súa paixón, que é o Monasterio de Cabeiro, non? É dicir, a rehabilitación dese espazo, unha rehabilitación espectacular, que foi promovida por él, que foi, digamos que, moi amparada e tutorizada por él, e se nota ata o último detalle. Ainda hoxe, calquer reparación que ali haxa ou calquer necesidade que ali haxa está sempre ao pé do cañón. Breixo tamén fai un traballo magnífico, como decía, a través de UME, nos aporta curiosidades, como a visita do bispo interesado por coñecer a realidade da súa diócese, e tamén, como non, unha persoa que está aquí inquieta, que non quería subir e que baixou moi rápido co meu vídeo, é inquieto tamén para investigar, para estudar o que é a súa paixón, que é o monte, o traballo do monte, e tamén o traballo de estudar todo o que teña que ver coa música da nosa vila, non? Eso, ademais, o podemos comprobar cada ano en Santa Icía, pois cos seus traballos que están aí recollidos. Eu xa lle dixe moitas veces, e que aproveite que me quedan 2 anos e medio de presidencia, que temos unha imprenta magnífica para poder facer un traballo que recolla todo o seu legado, porque un non dura sempre, e sería unha pena que acabara eso nun baúl dos recordos, cando o bon destos documentos é que quedan aí para a historia. E, por tanto, animo ao vídeo desde aquí públicamente a que faiga un esforzo e que aglutine. Ademais, falaba de que ten colaboradoras magníficas como Charo, que é fina, que foron as que lle botaron a mão a facer isto de verdade, pois ti dá os datos e que elas fagan o traballo. Animamos desde aquí tamén a elas para que se poida editar e que quede aí para as seguintes xeracións. Bueno, desde a Diputación e desde o Concello é un orgullo poder apoiar documentos deste tipo, de calidade, que falan moi ben da vila onde se producen e falan moi ben da xente que os produce, que colabora con eles e tamén que os valora. Felices festas en nome da Asociación, en nome do Concello e da Diputación e en nome da Asociación que dades invitados a un viño no soto deste edificio. Moitas gracias.